A historia dun lugar aí en Boiro tamén, destos que fan comunidade, onde non queren renunciar nin ao café nin a nada, pero anda un disgusto tremendo, querida Alba, porque ese café de Boiro pois ameaza con facer honra ao seu nome, chamase Stop, bueno, pois semella que está moi pretiño do peche, e están os veciños pois moi disgustados. Alba, contanos. Pois sí, compañeiros, era o último bar que quedaba aquí en Moimenta e agora busca un novo dono. Teño por aquí a Pepe, que ele é o propietario. Pepe, que tal? Bo día. Para ti este é un sitio, ou era un sitio moi especial, non? Sí, desde logo que sí. Eu añoro moito, porque nacín aquí. Vivín aquí e vivo, gustame a aldea. Cando se abreu eran outros mundos. O sea, vendíase a granel fariña, arroz, non o había empaquetado, cafés, e despois chiquiteo tamén. Pero eso cambiou totalmente con respecto a antes. O mundo cambiou. Isto era un bar, bueno, xa o estamos a ver en imaxe, fai 6 meses que ti pechaches, e agora buscas alguén que quera darlle vida outra vez, non? Efectivamente, eu teño en alquiler, e o inquilino que veña, por suposto se viñeron varios, pero hai que ter medios económicos, se non se pode pagar o anticipo dun alquiler, pido porque se non poden pagalo, menos poden comprar a mercancía despois e facerlle frente aos gastos. Ten que ser unha persona tamén con experiencia, que conozca a hostelería. É dicir, hai candidatos, pero ningún que se adecue ben ao que ti necesitas ou que ti precisas para este bar, non? Efectivamente, ten que reunir condicións. Eu que quero que me paguen, porque o único que me interesa isto é como café bar. Despois o resto, gustame moito que estea aberto, porque isto sin o bar parece unha funeraria no sentido da palabra, unha aldea, é moi diferente, que exista bar que non exista. Claro, Pepe, que eu supoño que dicíamolo antes, non hai ningún bar agora en toda esta vila. Claro, eso para os veciños, ao final, isto era un lugar de encontro, non? Efectivamente. Actualmente, desde Noia hasta Boiro, este está no centro, na mitad do camiño, hai antes de entrar en Boiro, unha gasolinera, que é onde hai un bar. Logo hai aquí unha aldea pequena, está retirado da carretera general. Por suposto, é moi diferente este parece unha autopista cos coches continuamente a pasar, sobre todo a primeira hora da mañán, 7 da mañán, 8, e despois cando acaban as jornadas intensivas ou veñen de traballar, etc. Claro, é que, compañeiros, xusto por aquí nesta estrada une Boiro con Noia, xa o di o propio nome do bar, o Stop. Isto, se abre, vai funcionar. Sí, efectivamente. Se é unha persona que conozca o ramo, teno garantizado. Xa digo, teno que conocer. Non pode vir un novato e abrir o bar, que non vai triunfar. Pepe, xa sei que está mal falar de diñeiro, pero ti estás buscando un candidato que alugue este bar, non sei canto pides por el. O alquiler? Sí, o aluguer do bar. É normaliño, 400 euros ao mes. Debía de pedir 600 como mínimo ou 700, pero pido 400. E estamos a ver que o bar está para chegar, abrir e pouco máis. O bar chegar aquí, facer o escrito na gestoría e abrir. E despois, se a persona que colle o bar, o inquilino ou inquilina, pois se quere reformalo un pouco á súa maneira, porque ten que ser a gusto e estar a gusto a persona que o teña tamén aquí. Entonces é cuestión da persona que veña. Pois a ver se hai sorte, Pepe, graciñas por atendernos no termómetro, compañeiros, e tamén na casa, pois xa vedes, se alguén quere facerse cargo deste bar e desa facer moi feliz tanto a Pepe como a todos os veciños de aquí de Moimenta. Grazas, Alba. A ver, dígovos unha cousa. Se Bernardo conseguiu, ca súa exposición anterior, que aquí Ana Galloso acabara mercando Moliniño, pois ten que ver alguén que colla ese bar de Pepe, non? A ver, eu creo que con este anuncio, 400 euros é baratísimo. Está moi ben o precio, por encima pásanlle por aí os coches por diante. Eu creo que, vamos, alquilase solo. Eu digo, tanta xente que deixa a hostelería porque está queimada de que fai moitas horas, porque a xente non toma a iniciativa e colle el un propio bar. Ti marcas o teu horario. A hostelería tamén é moi esclava. Fíxate, María, vendo a Pepe, lembrábame onte que falábamos destas novidades que hai na xubilación, que se aprobaron onte, eses incentivos para a xente que quere seguir traballando e a vez cobrar a pensión, e falábamos de que hai xente, pois como Pepe,
que resenta pequenos establecementos e que son reacios a deixalo porque se sinten como responsables da clientela, non? Porque el semella que o pedía máis como dicindo hai xente que é feliz vindo aquí. É feliz, e xa se lle ve a el, que non quere a calquera que se lle mete aí, quere xente responsable, xente que llo sepan levar, é a súa vida. Demasiado requisito tamén. Vamos tamén, si me parece que Pepe era moitos requisitos, que teña pajador, que sea boa persona. Pepe quere que a súa xente este ben coidado. Claro, pero vamos confiar tamén en xente que non ten experiencia, porque vale para calquer persona nova que quere traballar. Ti que Ana, que Pepe non quere marchar. Eu penso que, por unha banda, non quere marchar, e logo que dicía María, bueno, de abrir un bar é moi duro. O sea, sí, ao final traballas sei non moi de preto, que os bares dan moito traballo, acaban sendo, pois, a túa vida, non? Os horarios tes que adaptar a que a xente entre, traballe e demais. Claro, é un negocio para ti. Funcionen tes que estar aí dando callo, como a todos os negocios. Sí. Con tapiña, hai que sempre tamén. Sempre. Sí, pero eu estou un pouco tamén con Manel. Sí. Pepe, despois de marchar, ainda lle gusta gobernar. Ainda vai ser o típico que pase por ali. Pero non, a ver, estamos en Pepe, saúdos e moito ánimo, non? Vais aí un punto, Pepe, vais aí un punto. Tú axúdalle, pero non... vas polo stop, non che poñen tapas. No, que... A ver. Que non, que sí que nos facemos amigos rápido. E ademais que é importante, porque mira, é o que decía el, é un bar na carretera que desde Boiro hasta Noia non hai máis bares. Eses son sempre moi agradecidos. Claro, vas co coche, necesitas ir ao baño, que necesitas un bar aberto. Non hai, esos triunfan sempre. 1:32 do mediodía. Bueno, levamos dende as 11:30